Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos en tempo de tertulia, hoxe na compañía de Jano Leis, de Pepe Castro e de Marcelino Agís. Temos 20 minutos de programa, temos que falar das eleccións europeas do domingo. Hoxe hai aínda unha morea de reaccións ás palabras de Miguel Leas Cañete, o cabeza da lista do PP, logo do debate con Elena Valenciano, a candidata socialista, nas que dicía que evitara amosar superioridade, porque isto podía ser entendido de maneira machista. Eu sei que na mesa hai alguén a que en esas palabras, non sei os demais, pero esa persoa así porque me comentou lle pareceron tremendas, non? Que non lle gustaron nada, que é Jano Leis. Así que empezo por ti, se vos parece, empezamos por esa cuestión, porque hoxe sigue a ser moi comentada. Hoxe a que foi a súa sustituta no Ministerio de Agricultura atribúe esas palabras ao cansazo que se provoca, que se está lóxico na campaña electoral, e pedía que non tiñan consecuencias pro seu futuro. Jano, ti que valoración faz? Porque efectivamente foron desafortunadas, pero o mellor é que deixalo aí. Vamos a ver. Non? Bueno, creo que non fai falla que con poñamos brevidade, na mesa todos, de que o señor Cañete non é santo da miña devoción. Pero, sinceramente, eu a verdad que tiña unha idea do señor Arias Cañete, unha idea moi diferente, sinceramente. Pensei que era unha persona de maior solvencia, un abogado do Estado, un home con experiencia política, e me parece que as declaracións despois do debate son de un nivel de infortunio, de tal que por chamarlle algo, que me parece que non son de recibo, ni máis podo creer, non político desa talla, ademais de que de alguna maneira, creo que lle fixo a campaña ao Partido Socialista, en gran medida, creo que é un erro político mayúsculo, lle fixo a campaña, por lo tanto, me parece que é un exemplo de bisoñez. Me extraña non político como Arias Cañete. O que me parece absolutamente son as declaracións absolutamente intolerables. E non só en termos machistas, sino o que significa de soberbia e de prepotencia falar de superioridade intelectual. E é o que a min máis incluso me preocupa. E logo que despois, porque un pode cometer erros políticos, e sobre todo, moitas veces se poden recoller determinado tipo de afirmacións que un pode facer fora de micrófono, desafortunadas, que o collen, é un erro político, e un debe de, unha vez máis, de asumir consecuentemente eses erros políticos. Pero claro, o que a min ainda máis me aterra é que feitas esas declaracións que son absolutamente desafortunadas, non haxa ningún tipo de expresión, de petición de perdón, de xustificación desa decisión, e que incluso por parte dos seus propios compañeros e o propio incluso presidente do goberno pois se esqueza absolutamente dese tipo de manifestacións e sigan en calquera, a min pensar que nos pode representar no Parlamento Europeo, e me importa tres pitos que ahora seña un diputado do PP, diríao exactamente como se fora do PSOE, de Izquierda Unida, de quen fora. Que unha persona que con esa mentalidade, que seña capaz de manifestar o que manifestou, de non pedir disculpas, non pedir perdón polo que dixo, e que ainda por riba seña jaleado polos seus propios compañeros, a min, a verdad, sinceramente, preocúpame moito. E me extraña moitísimo que máis alá de forzas políticas de extrema dereita, me extraña moito que no Grupo Popular Europeo se poida recibir a unha persona así, e incluso unha persona que en principio parece está predestinada a ocupar un alto cargo dentro da propia Comisión Europea. Sinceramente, eu digo sin ningún tipo de prexuicio ideolóxico ni político. A ver, Pepe, ti como ves? Pois eu creo que foi unha grandísima torpeza política por parte de Arias Cañete, coincido con Jano en moitos aspectos, de que parece increíble que unha persona da súa formación caera tan baixo en este sentido, pero dito isto, o asunto non dá máis de sí. E a min paréceme que nas eleccións europeas vamos a dirimir unha serie de cuestións importantes dentro da Comunidade Europea, do que vai a ser a Unión Europea, do que quere ser a Unión Europea, que vai a pautar as nosas vidas e as nosas facendas, como para que a señora Valenciano
e o señor Rubalcaba e toda a xente do Partido Socialista este insistindo que a igualdade das mulleres. Eu falei cunha persona esta mañán, unha muller galega que vive máis no rural, que controla bastante e di que realmente o problema deste país non é a igualdade das mulleres, que xa está ben, non? Xa está ben de manipular. E non está de acordo con Cañete, nin vai a votar a Cañete. O sea que, bueno, que se deixen de monsergas e de historias, porque a frase de Cañete non dá máis de sí, máis que para zurrarse no siguiente debate ou no siguiente meeting o PP e o PSOE. Pero a partir de aí falemos de outra cousa, falemos de Europa, falemos das cuestións que nos interesan, que realmente é o relevante e o que imos a votar o próximo domingo. Marcelino, ti con quen estás? No, eu estou... Con Jano, con Pepe ou con ningún? Eu estou abrallado directamente porque efectivamente durante varios días convirteuse no centro da campaña electoral as eleccións europeas, nada menos, e todo porque o señor Cañete, o que ningún alto cargo do Partido Popular defendeu por esas palabras, pero todo porque dixo que ele estaba preocupado por ser un machista. Bueno, esa preocupación realmente levouno a ser, non só a ser un machista, sino a que toda a campaña pivotase sobre ese asunto. Eso que denota? Bueno, denota primeiro o nivel ideolóxico, o nivel de ideas que ten a campaña electoral do 2014 as eleccións europeas. Segundo, denota que todo o debate que mantiveron o señor Arias Cañete e a señora Valenciano debeu ser unha especie de papel mollado ou non captar a atención nin dos medios de comunicación nin dos cidadáns, porque todo se resume nunha frase desafortunada do que hasta non hai moito tempo era ministro do Goberno de España. Por favor, empecemos a falar de algún problema que lle afecte a Galicia, xa que estamos en Galicia e que se cociñe en Europa. Empecemos a falar dos temas que realmente teñen que ver con estas eleccións, porque, por certo, boa parte dese debate que eu vin parcialmente centrouse en clave nacional, que si baixaba o paro, que si subía o paro, que si vos o fixechedes peor, que si nós o estamos facendo mellor. Pero vamos a ver, de que estamos a falar? De unhas eleccións nacionais para elexir os diputados e o presidente do Goberno de España ou das eleccións europeas e dos eurodiputados e eurodiputadas. Eu creo que a frase, o debate, todo o que se formou a partir deste asunto demostra que estamos nunha pésima e mediocre campaña electoral e o que pediría é que xa que estamos na recta final se dediquen un pouquiño a falar de Europa e non, bueno, a perder o tempo. Bueno, niso concordas seguro, porque ti o tes dito moitas veces aquí tamén, non? Que hai que falar de Europa. Nesa parte estou totalmente de acordo. O que pasa que eu preguntei polas palabras de Cañete, entón... Estou totalmente de acordo, Marcelino e Pepe, estou totalmente de acordo. Que se fala casi nada de Europa. E máis, eu, bueno, pois, como europeísta convencido, fago un pequeno seguimento do que se está falando en Europa e os debates e as campañas que se están facendo en Europa e sigo a través do Facebook e do Twitter a campaña en Europa e vexo que hasta os eslóganes en Europa son eslóganes en clave europea e quen está facendo a campaña Martin Schulz, que está facendo a campaña Juncker e que está facendo a campaña Tsipras, etc. E aquí en España está facendo a campaña Cañete e Valenciano. E alguén me dicía estes días que non falas nada de Valenciano, que o meu candidato é Schulz. O meu candidato é Schulz e estou preocupado polo que se dice en Europa neste momento e hai debates abertos en Europa interesantísimos sobre o futuro europeo. Os debates que están abrindo economistas alemáns do grupo Glenicke, o grupo Eiffel en Francia, con Piketty, etc. E se está falando, nesta campaña electoral, se está a falar de Europa, menos en España. Totalmente de acordo. Ahora ben, tamén é certo que para falar de Europa hai que estar legitimado previamente para falar de Europa, claro. E quen fai ese tipo de declaracións, que, insisto, non solamente polo seu sesgo machista, senón por ese aristocratismo, elitismo que subxace a esa idea de superioridade intelectual, a min me parece que, bueno, me deixame por menos particularmente preocupado. E logo tes que pensar que en toda a campaña electoral, cando alguén comete un erro, o rival político aproveita tamén, e creo que está perfectamente, legitimamente para eso. Ahora, que é certo que nesta campaña se está hablando moi pouco de Europa, non se está falando prácticamente nada, ¿no? Hombre, hai unha proba, me parece que o debate que tuveron os grandes líderes europeos, que houve un debate,
me parece que en España foi seguido polo 0,9% da poboación. E foi un debate interesantísimo, onde participou Schulz, onde participou Juncker, onde participou Tsipras, onde participou o candidata dos Verdes e o candidato liberal Verhofstadt. E ali se falou de Europa e se falou de España. Varias veces se falou de España nese debate. Bueno, pois aquí pasou desapercibido, 0,9% de audiencia. En gran medida, Jano, é culpa dos políticos que temos aquí, que están centrando a campaña exclusivamente en temas, en cuestións de tipo nacional, non? Totalmente de acordo. Temos agora a Rubalcaba e a Rajoy que se están zurrando de Lolinda a ver quen deixa peor herdanza, non? Todo de acordo. Si Rajoy que os socialistas son as ideas mortas que decía Timothy Garton Ars, que falamos o outro día, non? Ideas que xa non conducen a ningún lado. Cañete e Elena Valenciano están acudindo aos lugares comuns das cuestións nacionales tamén, botándose a culpa mutuamente. Os partidos minoritarios botándolle a culpa ao bipartidismo de todos os males que nos acechan, non? E de Europa non se fala nada. E Europa está determinando completamente as nosas vidas. E esa Europa que, ademais, que se está facendo, que é un edificio inacabado, a ver, debían dicirnos algo, cal é o proxecto deles para esa Europa que ten que ser políticamente moito máis cohesionada, socialmente moito máis sensible aos problemas que hai e co risco que corre Europa neste momento coa presencia importante dos eurófobos. Claro. E que en Francia Marine Le Pen vai a gañar. En Inglaterra, o Partido Radical pola Independencia do Reino Unido vai a obter un resultado espectacular. En Holanda, exactamente, en Grecia. Grecia tuveron eleccións, a primeira parte das eleccións este domingo. E Tsipras está en franco ascenso, non? E aquí, pois seguimos na panoplia de todos os días. Existen os Pirineos. E sobre todo, existen os Pirineos. Eu creo que a montaña cercana impide ver o horizonte, non? É algo así. A ver, Marcelino. Sí, sobre todo eu creo que hai un tema importantísimo no xeito de facer política do que debemos aprender moito de Europa. O Parlamento Europeo é un espello no que se debería mirar o Parlamento Español bastante máis a miúdo, e quen di o Parlamento Español di os parlamentos autonómicos españois, porque en Europa son capaces de chegar a acordos en temas que lle interesan á Unión Europea. Aquí, Felipe González alude nunha declaración dese tipo a un hipotético gran acordo español dos grandes partidos. E a que se monta. E a que se monta, e todo o mundo rasgándose as vestiduras. Pois, realmente, Europa, se algo nos ensina, é que nos grandes temas saben falar, saben acordar e saben decidir. Non recordo agora a porcentaxe, pero entre o 70 e o 80% dos acordos que se toman en Europa son gracias aos grandes partidos, están consensuados. Pois a nosa democracia gañaría bastante, e a nosa calidade legislativa e a todos os niveis, se aquí fósemos capaces non só de falar, sino de aprobar legislación tendo como horizonte o interese español, o interese da nación, e non o interese particular dos partidos. Sí, un exemplo do que di Marcelino, por exemplo, outro día no debate destes líderes europeos, houve práctica, porque sabemos que estas eleccións son tan importantes como que o presidente do novo Consello de Europa vai ser o presidente que saia da lista máis votada destas eleccións, que é algo novo desde o Tratado de Lisboa. E outro día houve unanimidade entre os 5 representantes dos partidos políticos de exixir, porque había dúbidas de que, porque isto simplemente é unha declaración de intencións, non é unha lei que se impón, pero todos os 5 representantes ali, todos estiveron de acordo en que eso se ia exixir de que o próximo presidente do Consello vai ser o candidato da lista máis votada. E máis o teu candidato Schulz, dixo que se os xefes de Estado de Goberno tomaran outra determinación, o novo nomeado non tería absolutamente ninguna credibilidade en Europa. Dixo con todas as letras. E aí houve unanimidade entre os 5. Falando en clave europea. Claro. En clave europea. E este debate aquí non... Eu creo que a inmensa maioría de ciudadanía incluso descoñece de que o próximo presidente da Comisión, do Consello, perdón, Comisión, vai ser o candidato máis votado destas eleccións. O señor Juncker, o señor Tsipras, o señor Schulz, o señor Verhofstadt. Eu creo que descoñecen hasta eles, fíxate, hasta os propios
candidatos que van nas listas. Agardemos que non, eso sería grave, eh? Se facemos un examen do seu dominio do inglés... Mellor non fagamos, mellor non fagamos. Bueno, temos nada, uns minutiños de nada, pero quero tamén preguntarvos por outra cuestión da que hoxe se fala. Decía unha presentación que está Núñez Feijóo facendo campaña para as europeas en Cataluña, que é algo que hoxe lle recriminaban dende o BNG, non? Dicía precisamente a candidata do Bloque, Ana Miranda, a estas eleccións que Feijóo está a facer méritos por España adiante, por Cataluña, por Euskadi, por Andalucía, para facer méritos dentro do seu partido, e que, bueno, pois que haberá que chamarlle presidente migrante. Temos 4 minutos, pero quero pedirvos valoración de se o compartides ou non. A ver, Marcelino, ti que crees? Eu creo que un dos activos do Partido Popular en España é Alberto Núñez Feijóo. Está facendo unha xestión aceptable en Galicia e está conquistando unha imaxe que, obviamente, lle permite ao partido a nivel español que poida falar e que poida mover masas e, bueno, conseguir os obxectivos que se perseguen nun meeting electoral. Bueno, que é normal que tiren del, entón, no partido, non? É que, nin período electoral, se non tiran dos valores do partido e dos activos do partido, pois apague, vámonos, non? A quen va levar os meetings? Os cartéis mellor preparados e que teñen máis tirón. A ver, Jano, ti que pensas, rapidamente? Bueno, vamos a ver, rapidamente. En parte coincido con Marcelino, que creo que o Partido Popular, o señor Núñez Feijóo é militante do Partido Popular, e o Partido Popular está perfectamente legitimado para levar os seus, vamos a chamar así, en principio, activos para facer a campaña en todo o territorio nacional. Sorprendeme un pouco que esa campaña estea concentrada exclusivamente en Cataluña, o cal quere decir que, bueno, pois, algún problema ten o Partido Popular en Cataluña, pero, en todo caso, tamén non é menos certo que o señor Núñez Feijóo é presidente da Xunta e secretario xeral do PP de Galicia, e, polo tanto, creo que debería de darlle moita máis prioridade á campaña en Galicia, sobre todo por unha cuestión, por fomentar a participación da ciudadanía. Eu creo que isto é fundamental, que estas eleccións teñan unha legitimidade democrática cunha grande participación da ciudadanía. E eu creo que todos os recursos que se fagan, sobre todo nun país como Galicia, onde, bueno, posiblemente o mellor igual da mesma maneira que pode ocurrir no resto das comunidades autónomas, pois se prevé unha grande abstención. Eu creo que neste momento os políticos galegos deberían de estar centrados en Galicia, facendo campaña en Galicia, que eu estou convencido que vai gañar aquí o Partido Popular, pero sobre todo fomentando a participación da ciudadanía, e creo que o presidente da Xunta aquí sería importante que estivera participando máis activamente na campaña. A ver, Pepe. Eu coincido cos dous, non? Eu creo que Núñez Feijóo é un grandísimo activo para o Partido Popular, e o Partido Popular bota man del, tira del, para os seus mítines en outras comunidades, en outras rexións, donde necesita realmente máis apoio e levar toda a súa artillería, non? E tamén coincido con Jano en que Galicia non debe ser abandonada polo presidente Feijóo, que eu creo que tampouco non abandonou, non? Porque o feito de que falta 2 días non significa nada, non? El tivo moitos mítines e moitas intervencións e deixou constancia de cal é o seu pensamento en este sentido, e incluso convocou a ciudadanía a votar. Bueno, pois quédanos uns días para seguir analizando a campaña, e iso será o que fagamos. Deixémolo aquí, grazas aos tres, como dicía ao comezo, nunca seríades machistas porque sería impensable, hoxe tampouco, por suposto. Bueno, grazas aos tres, a Jano, a Marcelino e a Pepe, un placer tervos por aquí. Grazas a todos por seguirnos. Mañá, pois seguiremos efectivamente falando das eleccións europeas, tamén do xuizo que se celebraba hoxe en Santiago. Volveremos con todos vostedes a hora de sempre, e ata entón, grazas a todos por estaren aí e que descansen. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.